Prensa del quinto torneo de fútbol sala Ciudad de Ferrol. Ten a palabra Patricia Justo Miguel. Alcalde, representante da Federación Española de Fútbol, concelleiro de Deportes, representante do Club de Fútbol Sala O Parrulo, bos días a todos. É unha honra para a cidade de Ferrol recibir a selección española de fútbol sala, unha potencia neste deporte tanto a nivel europeo como a nivel mundial. Isto avalan os títulos que este combinado conseguiu, bicampeona do mundo e a selección con máis campeonatos de Europa. Nesta ocasión, medímonos a outra gran selección, como é a de Hungría, combinado co que precisamente enfrentouse España no Campeonato Europeo de 2016, no que a nosa selección proclamouse por última vez campeona de Europa. Ferrol ten a sorte de poder ver a evolución do equipo nacional antes do seu debut no Mundial de Uzbekistán. Polo tanto, animamos a todos os aficionados ao deporte a acudir e disfrutar deste partido e a quentar motores para seguir a selección absoluta no Mundial que se celebrará dende o 14 de setembro ata o 6 de outubro. Desexamos á nosa selección a maior das sortes e confiamos en poder sumar o noso terceiro campeonato do mundo. Eventos como este poñen en valor a importancia da cidade de Ferrol tamén no ámbito deportivo, onde celebramos os éxitos dos nosos equipos en todos os ámbitos e en todas as categorías. Aproveito tamén para agradecer ao Parrulo a súa participación na organización do evento e por levar o nome da nosa cidade polas principais categorías deste deporte, así como o labor que realiza co fútbol sala de base, contando na súa canteira con máis de 300 licencias. Este partido formará parte do cartel do quinto Trofeo Cidade de Ferrol e ao mesmo tempo servirá para homenaxear os xogadores internacionais galegos o ferrolán Adrián Martínez Vara Adri e Adrián Alonso Pereira Pola. Como representante da Xunta de Galicia non quero despedirme sen salientar o compromiso constante da nosa administración co deporte, tanto na nosa comunidade como en Ferrolterra, coa promoción de actividades deportivas, apoio a clubes e federaciones, así como inversión en infraestructuras. Estou segura de que este partido contribuirá a consolidar a Ferrol como un referente deportivo a nivel internacional. Por último, convido a todos a asistir ao partido e agradezco á organización, tanto ao Concello como a todas as demás entidades polo seu traballo. Moitas gracias. A continuación, ten a palabra Pablo Prieto Medina, en representación da Real Federación Española de Alcalde, Patricia, representante da Xunta de Galicia, representantes do Parrulo, concejal de Deportes, Abraham, delegado de la Federación Gallega de Fútbol, medios de comunicación, muchísimas gracias por acompañarnos en este día tan importante para el deporte ferrolano y tan importante en este caso para el fútbol sala. Antes de nada, quería disculpar la presencia de José Miguel Monge y Rafael Louzán, presidente del Comité Nacional de Fútbol Sala de la Federación Gallega de Fútbol, debido a que compromisos de última hora de la Federación Española no pueden estar aquí hoy con todos nosotros. Desde la Federación Española de Fútbol queremos agradecer tanto al Concello de Ferrol como ao Parrulo Ferrol esa invitación que han hecho, en este caso a la selección española, para estar aquí presentes en el quinto Trofeo Cidade de Ferrol. Evidentemente, la selección española tenía que estar aquí por muchos motivos. Tenía que estar aquí por la historia que tiene el deporte ferrolano, y en este caso el fútbol sala. Tenía que estar aquí por la historia del Parrulo Ferrol. Y tenía que estar aquí por la apuesta que hace el Concello de Ferrol por el deporte en todas sus modalidades, por el deporte de alta competición y por el deporte de base. Evidentemente, la ayuda de la Xunta de Galicia en cualquier tipo de evento internacional siempre es una ayuda que de alguna forma fortalece y le da prestigio a un evento de esta entidad. La selección española de fútbol sala llegará el día 19 a Ferrol, estará hasta el día 23, 5 días estará en la ciudad, realizará 4 sesiones de entrenamiento, el partido oficial, pero también, evidentemente, una de las labores de nuestra selección es acompañar al Concello de Ferrol y al Parrulo Ferrol en este homenaje a dos exjugadores internacionales como es el ferrolano Adri y Pola. Evidentemente, otras de las labores que también tiene la selección española de fútbol sala para la promoción del fútbol sala es, en este caso, una actividad con niños y niñas de Ferrol, por indicaciones, en este caso, del Concello de Ferrol, para que todos los niños disfruten de la selección española en vivo y en directo, y también un acto institucional con una recepción por parte de, en este caso, el alcalde. con toda la expedición de la selección española de fútbol sala. Esta es una fase importante para la selección española, es la tercera fase de preparación. Vienen de dos partidos de Marruecos, hoy juegan el segundo partido en Marruecos. Después de esta concentración tendrán un partido ante Francia y otro ante Costa Rica en la Comunidad de Madrid, y a partir de ahí ya viajarán a Tajikistán el 1 de septiembre para, a partir del, en este caso, del 14 de septiembre al 6 de octubre, participar en el Campeonato del Mundo. Evidentemente, desde la Federación Española de Fútbol somos conocedores que Ferrol será ese talismán para que España consiga su tercer mundial. Muchas gracias. Ao pechar o acto, ten a palabra o alcalde de Ferrol, José Manuel Ferreira Arenas. Moi ben, pois moi bos días. Moitísimas gracias a Pablo en representación da Real Federación Española de Fútbol, o seu delegado en Ferrol, a Sergio do Parrulo, a secretaria territorial da Xunta de Galicia, porque para o concelleiro de Deportes e para min é de verdade unha gran satisfacción que Ferrol brile os próximos días unha cita internacional de fútbol sala. Polo tanto, grazas a esta iniciativa do Clube O Parrulo, teremos unha xornada de alto voltaxe, unha xornada dun encontro a nivel internacional entre as seleccións de España e de Hungría. máis alá do indiscutible nivel deportivo da cita, lograr que Ferrol sexa sede da fase de preparación da selección nacional para o inminente Mundial de Uzbekistán é unha boa nova para esta cidade, un alicerce máis para visitarnos e para disfrutar de Ferrol nas semanas das festas máis importantes da cidade, non? O equipo nacional permanecerá concentrado en Ferrol dende o luns ata o venres 23, no que nestos 5 días os xogadores estarán tamén desfrutando da nosa cidade, algo que se poderá tamén disfrutar en familia, non só o día do partido, dese partido entre España e Hungría, o partido do xoves 22, senón noutros días destas xornadas, non? E por eso un agradecemento moi especial á Federación e ao clube, pero á Federación tamén, porque levaba tempo tanto o clube como a Federación desexando facer novamente un partido internacional en Ferrol. Lográmolo, espero que sexa o primeiro de moitas citas internacionais que merece esta cidade. Xa o decía a secretaria territorial, estamos planificando investimentos por fin importantes para que eso sea o normal na cidade, non pasar os apuros que levades pasando varios anos, pero xa digo, creo que isto xustifica que moitos ferroláns disfruten eso, dun partido internacional na Malata, no noso polideportivo de A Malata, non? E ademais, se mo permiten, tamén cun componente emocional, un componente sentimental importante, porque este partido tamén vai servir para darlle o seu recoñecemento a dous xogadores e adestradores carismáticos na nosa cidade, non? Adrián Martínez, Adri, o noso capitán, e Adrián Alonso Pola, non? Dende logo, creo que todos os ferroláns nos sentimos moi preto do seu traballo dos últimos anos, lles desexamos o futuro e creo que é unha magnífica iniciativa tamén recoñecelo, non? Porque moitas veces non se recoñece suficientemente por ser da casa a xente que chega alto, non? No ámbito do deporte, non? Por lo tanto, dende logo, para min este é un partido moi importante, eu non mo vou a perder, e desexo que enchamos a Malata como tantas veces para animar o Parrulo, neste caso para, bueno, pois xa digo, unirnos a estos dous xogadores tan importantes na nosa cidade que vamos a recoñecer. Pola miña parte nada máis, se teñen algunha pregunta estamos á súa disposición. E se quedou todo claro, pois moito mellor.